Pois a idea xurdiu tras o encontro de dous animais no río. O primeiro que topei foi un paxaro, en canto descubrín o que fixen foi chegar a casa, enseñarllo a miña nai, e mentras me iba contando a historia de que tipo de paxaro era e as vivencias que tuvo con el, foi cando decidín seguir ese tirón e ir clasificando as historias que me decía por capítulos, investigar, seguir atopando máis animais e un pouco seguir esa estructura de lenda galega, un pouco tamén reivindicando todo ese ideario popular galego, e de aí parte a idea, porque a miña nai é a miña maior fonte de inspiración. Dende pequena sempre me quedei bastante trabada cas historias que me contaba, e tamén creo que ten unha particularidade que me fan como que me fan quedar prendida ao que me dice. Ten como a capacidade de repetir unha e outra vez a mesma historia ca mesma intensidade. Entón, a miña primeira peza vai integramente sobre ela, é unha vivencia persoal que compartimos dunha crise. Esta segunda, a verdad que non me esperaba que ao final rematara en ela, e a verdad é basicamente iso, que me inspira un montón a hora de crear e as historias que me conta. Pois eu creo que é algo imprescindible, porque eu estou partindo dunhas vivencias, duns recordos, estou dándolles vida. De feito, a través da miña nai e da súa voz vou focalizando as historias a través dos animais. Estamos vivindo un recordo a través dun plano que está acontecendo hoxe. Por iso sempre me gusta dicir que é como un viaxe entre o pasado e o presente, porque estou recreando un plano hoxe, pero estou recordando as historias que me está contando, que me evocan a miña infancia e a súa infancia tamén, son historias cas que crecín. Entón creo que é algo inevitable a voz, o recordo, para crear este tipo de historias. Eu xa é a segunda vez tamén que traballo con Denis, e a verdade é que me gusta moito as súas pezas á guitarra. Eu xa escoitara en cousas que vai gravando na súa casa, uns acordes de algo que unha vez subira a Instagram, que me evocaba tamén aos 50 ou 60 anos nos que tamén están recreadas as historias que me está contando miña nai, que é a súa infancia. Entón, dixenlle, tráeme ese material que eu xa escoitara, porque eu creo que me encaixa perfectamente co que intento transmitir, que é como un aire naif, un aire un tanto desconcertante. Anécdota, pois quería aportarlle a esta peza un toque surrealista, que é o feito de estructurala por capítulos, e a presencia da música tamén, porque digamos que foi unha peza que me fixo reflexionar na miña forma de crear. Tuve cerca de un mes conxelados os animais no meu conxelador, e ese clima sumado a miña nai de «Veña, mamá, contame outra vez esta historia», como que tamén me facían crear un clima un tanto surrealista. Entón tamén quería que iso estuvera presente na propia peza. E creo que nada máis.